Pois pues xa nos acompaña Víctor Nieves, ele é o coordinador da sección oficial, deseo de título que temos que puñer aí, non? Que tal, como estás? Ben, moi ben. ben. Vamos a falar do Autono Fotográfico, 30, 32ª edición, é uh -huh. decir, que vostedes, desde que era pequenino, acordase do Autono Fotográfico. Si, sí, claro, a primeira vez que expuxen, ademais, foi dentro da programación ah, sí, do Autono Fotográfico. Ah, si, expuxen li, si. E cantos anos tiña vostedes? 14 anos. 14. Foi a minha primeira exposición colectiva. E que Que tal? Eh, ben, bueno, para mi foi o inicio do contacto co, co outono. Logo viñeron exposicións individuais, despois xa como curador e agora como coordinador. É. E unha en fin, é un exceso todo o tono fotográfico. 400 fotógrafos, 120 exposicións, 20 non sei cantas sedes eh, ou localidades. Mm Unha locura isto. Sí, sí. Eh, fai moitos anos a Benito Lozada se lle foi das mans cando trascendeu da cidade de Ourense e hoxe xa é imparable logo de 32 anos. E que teña parte de iso, teñen unha parte de, de accións, como dixamos, de accións formativas eh, uh -huh. talleres con... Si, sí, este ano, por exemplo, temos 16 cursos, workshops, eh, charlas eh, todo tipo de accións formativas nomeadamente en Ourense pero tamén en outras eh, cidades do país Que diferencia hai entre a sección oficial e o resto? Pois eh, a sección oficial que naceu hai tres anos logo de, de que do pasamento de Benito Lozada e que había que, os que quedábamos, eh, tiñamos que re reestructurar un pouco o, o festival, pois eh, tratamos de modernizarlo, ou poñelo á altura de outros festivais que se fan, que se fan no mundo, e entón eh, o dotamos dunha, dunha estrutura. Non? Esa estrutura foi pois, eh, separar as exposicións que se viñan facendo desde, desde sempre, pero separadas en seccións. Non? A sección oficial eh, pois é aquela onde o festival fai de, de, anfitrión e convida a artistas, a fotógrafos, fotógrafas eh, e incluso a, a exposicións. E despois está o outono aberto, que é o grosso do, do tono fotográfico, a maioria das exposicións son do tono aberto, que é unha, unha parte moito máis democrática que como, como empezou o tono fotográfico realmente, eh, que mm, pola cal se abre unha convocatoria na, na página web e todo aquel que teña que un, un proxecto fotográfico o inscribe, logo desde a organización facemos unha selección e se si busca un espazo para, para expor. Na, na sección si oficial, ustedes mmm, fixeron un lema este ano, é a identidade de alteralidade. Uh -huh. Aí, por exemplo, inauguraban estes días a de Lindsay Morris, el You Are You, que é unha expresión moi inquietante, ainda comentamos outro día aquí no ZigZag uh, por que identidade de alteralidade? Que, que vamos a poder atopar aí nesa parte? pois o feito de de elegir un un tema de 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 transformar o autónomo fotográfico nun festival temático eh foi por eh, un pouco nesa liña de actualización que que levamos pois nestes tres últimos anos co traballando eh desde a organización do festival eh, foi pois, para, para modernizálo non? De, alguna, de, algún xeito. Entón, xusto na época onde se fala da, da, das permanencias de todos os festivais de fotografía que hai, que hai no mundo, eh, xa que os festivais de fotografía mm, teñen eh, aportado moita fotografía, sobre todo na, na década dos 80 e, da, dos 90 e uh hoxe -huh. e hoxendía eh, parece que, que os, os festivais de fotografía son, son tan pertinentes posto que a fotografía está de cheo na, nas artes. Non? Eh, entón, os festivais se reinventaron ou eh, elixindo disciplinas fotográficas, eh, e hai festivais dedicados ao documentalismo, por exemplo, ou eh, elixindo unha temática. Non? Nos optamos por ese, por, por ese camiño, e como primeiro ano eliximos a, a identidade e a alteridade, sobre todo por ser un tema moi amplo e donde moitos fotógrafos e fotógrafos pois, adoitan traballar. Non? Pois isto tamén organizan agora o Premio Galicia de Fotografía Contemporánea, uh -huh. Eh, ya casualidade que tanto o, o premio deste de ano, que es un exaico que non vamos poder ver ata dentro de 15 días, uh -huh. ata 20, tanto 28 estes, de novembro. 20, como do ano pasado que era o de ay, por Dios, uh, o, o de, de, Daniel da 20, no, de Daniel, Daniel uh -huh. Díaz Trigo. Uh -huh. Eh eh no fondo son documentais, moi diferentes, porque este este de Daniel que vemos agora é absolutamente inventado isto non existe, non? Si, sí, non, non existe. É un documental en cuanto, en cuanto a forma, é dicir, persoa que vexa hoxe eh, abrimos no Museo Municipal de Ourense esa, esa exposición, eh, e en cuanto a forma sí que é un documental e, e ten pois, eh, en blanco e negro, eh, o xeito de fotografiar é moi parecido a un documental clásico, eh, máis a maioría das imaxes son imaxes inventadas, eh, pois hai unha imaxe panorámica que está feita con, creo que, que o autor dí, 32 fotografías solapadas unhas encima de outras incluso hai unha na que sale Francisco Franco inaugurando algo e o autor ten, debe ser da miña idade co cual é imposible que o fotografase no? é un documental inventado que realmente documenta o seu espazo a súa, a súa historia familiar e se documenta a sí mesmo no? E en 30 segundos que me conta dos dos trados deste ano Le Cirque Noir de Bertrand Macei e Rour Rourbani a Salnés de José Román Pois son dous traos documentais, sobre todo o de, de José Romay, que son, eh, bueno, utiliza a gramática clásica do, do, documental, do documental americano, eh, moi parecido a, a ese estilo de dos New Topographics, cunha iluminación pues, moi californiana, pero feita, ese documental se fixo nos alnés, non? E eh, intenta fotografar pues, esa cidade estendida que, que representa o eixo atlántico, non? E como en entre, entre o rural, o urbano, o industrial e, o doméstico, pois pues sí. non hai ningunha diferencia. E, por outro lado, de Berto Macei, pois pues, é un, traballo moi parecido ao film noir, eh, feito nun, nun circo. E iso vai ser a partir do 28 deste o 28, mes? 28 no Museo Lugo. Provincial de Lugo. Vale, sí. ali estaremos para, para contarlo. Víctor, moitísimas gracias por acompañarnos eh, e moita sorte nesta maravilla que é o tono fotográfico. Grazas.